O Porto está disposto a prestar socorro. O Porto é piadoso, no Porto están a seguridade, o conforto, o fogar, a cea, as mantas mornas, os amigos e todo o que nos é grato aos mortais. Bueno, este é o Porto de Lisboa, que falar, senón, sabe, que é. Onde está? Se está ponendo as tabuas. Cuidado, se. Esta non mo salváis, eh? Homelo, isto pode se mandar hasta Checoslovaca, se vai falta. Hasta que te perdes, Manolo. Que este é o lado de Babor, que é onde van, os coches, né? Para explicarlo depois, né? Tambén vai vacío. O Manolo, non era oficial, está falando con José. Vamos a empezar a trabajar. Que é, José? Tu sale de puta madre. Eric! Tu pandit! Esta é a casa fina da compañía, dos jefes. Bandeira.
Aí vem a gente. Sí. Bom, por lá se colla a todos. Este a xente que está embarcando. Manuel picando os billetes, e José. O chollo. Despois disto veñen os coches, os rapaces. Os rapaces. Anque! Este Anque sempre ven por aquí, cliente nosa. Este é Joaquín. Xoquín! Xoquín! Joaquín, xa estás? Xa estudas? Vamos a ver se o podemos así mellor.